O Concello de Caldas optou por presentar un proxecto dentro de ese modelo, ¿no?, que compartimos deputación e concellos de transformar o espacio público, facendo que as persoas sexan o centro das actuacións. Presentaron un proxecto mellora da área do río Bermaña, ten un orzamento importante, casi 580.000 euros. A deputación vai a investir casi 493.000 e o Concello de Caldas 90.000. Estamos pues, recollendo premios con certa habitualidade, non? O Colexio de Arquitectos levanos premiado, pois, por exemplo, na restauración da Carballeira como no das fontes termales e do Camiño de Santiago, tamén con coa financiación da Diputación, e isto pois fala de que non é que os premios midan nada, que non miden nada, pero sí que hai criterios obxectivos externos que están dicindo que máis ou menos vamos polo bon camiño, non? A iso, con toda a boa vontade que teñamos, eso só fai con cartos. É unha grande actuación. Vai haber unha grande transformación que vai a permitir que se poida integrar a natureza en solo urbano. Dende que eu son presidenta da Deputación de Pontevedra e coñezo máis a acción do alcalde de Caldas, pois a transformación que está a ter este concello realmente eu creo que é inigualable, non? E a Deputación ten que estar ao lado dos concellos para que eso sexa máis rápido.